Baixo o título Paisaxes de Cor, comparten sala nesta ocasión 6 artistas galegos. Algúns dos cales xa son vellos coñecidos de todos nós, non só pola súa presencia e participación en exposicións pasadas, senón tamén no concurso de pintura ao aire libre Juan José Fernández Leiciaga, organizado polo Concello de Noia. Eles son Pío Costa, Raúl Burés, Joaquín Cortés, Manuel Carballeira, Eduardo Bamonde e Juan Carlos Triñanes. Como sabedes, nos dedicámonos moito á pintura rápida e a competir en concursos de pintura ao aire libre por toda España. Entón, velos aquí xa en plan amistoso, parece que se me fai un pouquinho raro. Eran bastantes duros de pelar, podo vos dicir, son agora uns grandes amigos meus. Entón, bueno, espero que disfrutedes das obras estas. Se tedes alguna pregunta que facer, despois a vos requere de nós. Non sei se eles quererán facer ahora, se nos quererán dedicar unhas palabras. Pero, bueno, veredes, estamos aquí para solucionar todas as dudas, vale? Moito gracias.